coa súa muller e os seus 3 fillos, 2 fillos e unha filla, nunha pequena casa construída sobre o tellado da catedral. A casa ten uns 400 anos, unha cociña grande, un comedor e 2 habitacións. Tiñan galiñas e un galo que andaban soltos polos tellados. Cando sopraba o vento se asustaban polos sons das campás, as galiñas caían dentro da catedral. Cando soaba a campá, Berenguela aproveitaba para facer a matanza, xa que así non soían os berros dos corpos. Cando facía tiraboleiro movendo botafumeiros, Campás tocaba a súa muller seguindo unhas partituras que lle escribía a man. O traballo de campaneiro era dende as 6 da mañá ata o anoitecer. Para non levantarse tan cedo, inventou unhas cordas que facían soar a campá dende a súa cama. Agora podemos ir a dar un paseo por a catedral. A catedral de Santiago é o botafumeiro. O botafumeiro incensario utilizábase para disimular o mal olor dos peregrinos que podían dormir e comer dentro da catedral. O primeiro botafumeiro era de prata, regalo dun rei francés no século XVI, pero foi roubado e non se atopou. O actual é de latón e bronce, recuberto cunha pequena capa de prata. Úsase só en misas especiais ou pagando 300 euros. En todo o tema en misas, o incensario que perfuma a catedral é un irmán menor, coñecido como a cachofa. En 1499, a filla dos reis católicos veu como o botafumeiro soltouse da corda e saíu rodando para a rúa pola porta de Praterías. En 1622 foron os tiraboleiros, os 8 homes que tiran da corda para que o botafumeiro se mova máis de 65 metros a unha velocidade de 70 km por hora, os que se quedaron asombrados cando caeu aos seus pés. En 1925 e 1937, os carbóns quentes saíron do interior do botafumeiro e rodaron para a catedral. Catedral, o seu nome vén do latín catedra, é o mesmo que cadeira, pois a tradición di que o arcebispo debe presidir os oficios desde a súa cadeira. A catedral é o peregrín fantasma. Pode verse pola noite a sombra dun peregrino na praza da Quintana. Quintana de vivos e Quintana de mortos. Había un cementerio. Din que era un sacerdote enamorado dunha monxa do convento de San Paio, que está ao lado. Ían verse pola noite. O sacerdote desplazouse de peregrín, pero ela non foi e desde aquela aparece cada noite na Quintana de Mortos.